Ben, bo día a todos e a todas. Imos a comenzar o pleno extraordinario de agosto de 2026 con un único punto na orde do día, expediente de modificación de crédito 5 de 2026 mediante crédito extraordinario e suplemento de crédito por importe de 12.660.574,64 euros. Hai informe? Hai ditame, sí. Ditame, señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. O expediente de modificación de crédito 5-2026 mediante crédito extraordinario suplemento de crédito por importe de 12.660.574,64 euros foi dictaminado pola Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas na sesión extraordinaria urxente do 4 de agosto de 2026. Sendo o resultado, someteuse a votación e foi o resultado da votación e o dictamen favorable a citada ao expediente de modificación de crédito coas abstencións dos membros do Partido Popular 4 e o voto a favor dos restantes 5, que neste caso do Bloque Nacionalista Galego e do PSOE. Nada máis. Moitas grazas, señor presidente. Moitas grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bons días a todas e a todos. Traemos a este pleno unha modificación do vixente orzamento para 2026 por un importe, como xa se ten dito pola Presidencia e a Secretaría, de 12.660.000 euros. Modificación que é posible grazas á boa saúde económica e financeira que dispón o Concello de Pontevedra, tal como poñen de manifesto os diferentes informes técnicos emitidos ao efecto. É feita a liquidación do orzamento 2025 que obtivo uns excelentes parámetros en canto a superávit orzamentario, remanente líquido de tesorería, fondos líquidos, período medio de pago, aforro bruto positivo, aforro neto positivo, débeda cero, etc., así entre outros moitos. Pois ben, a presente modificación de crédito é froito do acordo entre o Grupo de Goberno e o Partido Socialista. Por tanto, é unha modificación conxunta de ambos grupos políticos. E podemos destacar da mesma que é altamente investidora e aposta de maneira firme e contundente pola promoción da nosa cidade, do noso concello, tanto a través da cultura como do deporte. Así, dos 12,66 millóns de euros, 5,96, case 6 millóns de euros, destínanse a investimentos. En concreto, o 47% desta modificación. E, como investimentos, figuran na mesma o saneamento do Río dos Gafos ao seu paso á altura da estación de autobuses, que se está renovando ese tramo na súa integridade, a renovación da canalización da Rúa do Santo para eliminar as enchentes, o arranxo do teatro principal, a adquisición de terreos, a renovación integral do céspede de Pasarón, asunto que xa veu a este pleno, obras no mercado, obras en escolas infantís como Monteporreiro ou a Parda ou o Moinho dos Gafos, entre outras. Cun investimento, como dixen xa hai un momento, de case 6 millóns de euros. No tocante á promoción da cidade, destínanse máis de 4 millóns. Eventos tan salientables como a gran final das World Triathlon Series 2026 van incluídos nesta modificación, pero tamén a celebración dos próximos Premios Feroz que tanta repercusión tiveron non só na nosa cidade, sino en todo Galicia e a nivel de todo o Estado español. Pero no tocante á promoción da cidade tamén van incluídas a programación cultural e festiva, os eventos no Pazo de Congresos, as actividades de promoción económica, a Feira Etiqueta Negra e outros eventos deportivos. Sen esquecer as subvencións aos clubes deportivos, a programación en materia de igualdade ou as actuacións en materia de servizos sociais. Pois ben, se analizamos esta modificación por áreas, pois podemos distribuir en 4 grandes áreas. E unha delas, a primeira, sería a que fai referencia á cultura, que incrementase en
2.999.600 euros. A área de deportes que incrementa con relación ao orzamento en 2.407.500 euros. E na que figuran nesta área cuestións como a subvención á Federación Española de Triatlón para a proba que xa dixen antes, a gran final das World Triathlon Series, por 1 millón de euros. Pero tamén vai o convenio coa Federación Española de Pentatlón por 30.000, o convenio do Club de Tenis de Pontevedra para o Torneo Internacional Júnior por 25.000, o convenio co Club Cisne para o segundo torneo Interpontes por 35.000, o convenio co Club de Piragüismo Verducido para o desenvolvemento de actividades acuáticas por 14.000. Actividades e eventos deportivos e de saúde, 75.000. Campeonato de triatlón en materia de gastos corrientes a afrontar polo Concello, 135.000 a maiores. E as subvencións aos clubes deportivos xa sería a segunda deste ano, porque xa se abonaron a anterior convocatoria neste exercicio e viría unha segunda dotación de 330.000 euros para o presente exercicio. O convenio ca ximnástica por 56.000 euros, entre outras para a organización da San Silvestre, 56.000. O convenio co Club Galaico, 9.500. Ou outras actividades outras actuacións en materia de investimento en pabellóns, 35.000. E, en todo caso, a gran actuación de dotar de césped a Pasarón por 653.000 euros. Ben, iso sería outro das áreas. Unha terceira área sería a área de patrimonio, que incrementa 2.913.000 euros, ou a área de servicios básicos, como pode ser a auga, a rede de subidoiros, 3.022.000 euros, ou a área de política económica e social por 1.238.000 euros. Con estes datos pódese apreciar sustancialmente a dimensión da presente modificación. En consecuencia, cada unha das partidas que figura nesta modificación ten entidade propia suficiente que xa justificaría cada unha delas unha modificación de crédito. E esta modificación vai a significar unha serie de melloras moi importantes, moi trascendentes no conxunto do Concello e un significativo incremento tanto da actividade económica como na correspondente xeración de emprego. Esta modificación financiase integralmente con remanente líquido de tesorería froito da liquidación do orzamento 25, da que xa se dou conta a este pleno no seu día. Unha vez feita esta modificación, como quedaría o orzamento actual? Bueno, pois o orzamento actual foi aprobado por 103.768.000 euros e coas correspondentes modificacións que veñen a ser a incorporación máis esta modificación incrementa máis de 50 millóns de euros ou que o mesmo incrementa o 48,58%. E que quere dicir iso? Que o orzamento se sitúa neste momento en máis de 154 millóns de euros. Eu, por último, quixera dar as gracias ao Partido Socialista pola súa actitude e pola súa positividade na confección da presente modificación e, en todo caso, pedirlle tamén o voto favorable ao Partido Popular porque eu sei que están de acordo coa casi totalidade das propostas de modificación. E nada máis e moitas gracias. Señor González Carballo. Señor Fuente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Pois, efectivamente, esta modificación de crédito que ven a pleno hoxe resposta a un acordo e a un diálogo entre dúas formacións políticas que son o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista para
poder facer algo tan básico como temos que facer os IAS 25 que nos sentamos aquí, que é resolver problemas dos veciños e veciñas, atender as súas demandas e, en definitiva, todo eso que traemos transformado en mocións, en rogos, en peticións, en notas de prensa, roldas de prensa e peticións a todo o mundo durante 12 meses ao ano, pois cando se aproba o orzamento ou se aproban as modificacións de crédito como esta, trátase de poñerlle cartos ás peticións e transformalas en realidade. E, por tanto, en que todo iso que lle decimos aos veciños que imos atender, que imos solucionar, que nos preocupa, que nos interesa e que imos traballar para poder facelo realidade de verdade e non quedar simplemente nun diálogo de florituras ou nun debate de florituras neste pleno. E con esa vontade, pois o Partido Socialista abordou esta negociación, atopou diálogo por parte do Goberno Municipal e, por tanto, chegouse a un acordo e a unha modificación de crédito que, como dicía o Concelleiro de Facenda, ascende a 12.660.000 euros, que é froito desas demandas dos veciños e veciñas e dese entendemento entre dúas formacións políticas que pensamos diferentes, pero que tamén somos quen de poñernos de acordo cando se trata de aprobar obras e demandas dos veciños e veciñas de Pontevedra. Ademais das cuestións xerais que sinalaba o Concelleiro de Facenda, a min sí que me gustaría sinalar para demostrar que o que estaba dicindo, que todas as propostas que o Partido Socialista incluíu neste pleno xurden das mocións votadas neste pleno, xurden das peticións que asociacións de veciños, asociacións culturais, deportivas, AMPAs e entidades de todo tipo nos trasladan ao longo do ano e xurde tamén do diálogo que con moitos veciños e veciñas manteñen con nós ao longo destes meses. E, por exemplo, hai unha parte importante destinada a deporte. Dedicamos moitas horas neste pleno a falar do Estadio Municipal de Pasarón, do estado do terreo de xogo, das necesidades de investimento que ten ali. Houbo unanimidade na votación para pedir que Diputación, Xunta e Concello se implicaran nesta reforma e aquí hai 563.000 euros, que é o tercio que lle corresponde ao Concello de Pontevedra para poder amañar o terreo de xogo de Pasarón nas condicións nas que o hai que amañar. Falta outros 563.000 euros da Deputación de Pontevedra e outros 563.000 da Xunta de Galicia que, cumplindo o acordo que por unanimidade Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego votamos neste pleno, pois terán que aportar para facer o mesmo que está facendo o Concello de Pontevedra, que é cumplir a súa palabra e cumplir o que se lle prometeu aos aficionados do Pontevedra Clube de Fútbol, ao Pontevedra Clube de Fútbol como entidade e, en definitiva, a toda a cidadanía de Pontevedra. Tamén neste sentido se suplementa a partida destinada á renovación da megafonía do estadio, unha vez que se constata que a introducida inicialmente nos orzamentos non era suficiente porque hai aínda máis deficiencias constructivas nesa obra realizada pola Deputación Provincial de Pontevedra no seu momento e non só hai que substituir os altavoces, hai que substituir tamén o cableado do estadio ou, por exemplo, achegas a diversos clubes como o Clube Piragüismo de Verducido para poder organizar diversas actividades que xa viña organizando, que funcionaron ben e que terá que seguir organizando. Hai un investimento importante, como hai sempre, que un acordo leva o selo do Partido Socialista en ensino para solucionar os problemas da pista do pabillón do CEIP de Cabanas en Salcedo, que é unha demanda dos pais e nais desde hai moitísimo tempo. Hai cartos tamén para elaborar xa o primeiro paso, que é o estudio, o proxecto básico de rehabilitación da antiga vivenda do CEIP Álvarez Limeses para incorporala ao centro educativo, como hai un mes escasamente que este pleno aprobou. Hai cartos para que se repare o patio de infantil do CEIP a Xunqueira 1, como levan os pais e nais demandando desde hai moitísimo tempo e, por suposto, hai unha aposta polos espazos verdes. Se solucionan os trámites administrativos que hai neste momento en marcha, poder rematar por fin a obra de escaleira entre María Victoria Moreno e o Parque dos Gafos, sinalar o Enil dos Gafos, sinalar o sendeiro do rego de Valdecorvos como paso previo para iniciar toda a súa recuperación ambiental en paralelo ás obras de prevención de inundacións en Padre Fernando Olmedo. Ou hai tamén demandas de veciños e veciñas, como son os do barrio de Mollabao, para adquirir o transformador de Fenosa e poder transformalo en centro social. Unha partida destinada a facer por fin realidade outro compromiso deste pleno, que é o conxunto escultórico a Cholo e ao Aique Roelo na praza de Pasarón. Estudar a mobilidade na Rúa Cruz Gallástica, como nos pediron os veciños e veciñas hai escasas semanas.
ou axudas a entidades tan representativas da cidade como a Coral Polifónica de Pontevedra para promocionar a nosa cidade coa súa cultura fora do noso concello e tamén partidas para a prevención de incendios forestais e formación a través das mancomunidades de montes. En definitiva, como dicía, máis de 12 millóns de euros que xurden do acordo, que xurden do consenso e de algo tan escaso na política nacional actual, pero que creo que hai que poñer en valor nesta cidade, que é o diálogo entre formacións políticas, o acordo e a vontade de facer por riba das maiorías absolutas que non existen gobernable unha cidade e de ter representantes políticos que escoitan aos veciños e veciñas, que poñen cartos, non só palabras, para solucionar os seus problemas e que, en definitiva, transforman en feitos as demandas que ao longo do ano traemos este pleno. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Puentes. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias y muy buenos días a todos. Y hoy nos encontramos ante una gran modificación de crédito, una nueva modificación de crédito, que nos habla una vez más de algo que viene lamentablemente siendo la actuación del Gobierno local y se puede reducir a una palabra: improvisación. Pues estamos aquí en un pleno en el mes de agosto para hacer una modificación de crédito de un montón de temas que ya deberían estar previstos en los presupuestos del año pasado, por lo menos la gran mayoría. Por lo tanto, lo que estamos viendo es que este Gobierno, el Gobierno de Lores, funciona a base de improvisación. Bueno, y ni más ni menos se introducen conceptos que no estaban planificados y que hace unos meses podían estar aquí. Traen modificaciones de crédito que nos hablan de improvisación y de una forma de hacer las cosas absolutamente contraria a lo que debería ser unos buenos presupuestos que deberían estar planificados. Y para poner un ejemplo, si me lo permiten, pues podemos hablar del caso de Pasarón. Lo primero que podemos decir es que el campo de Pasarón pertenece al concello de Pontevedra. Es un estadio municipal de Pasarón. Y es cierto, y ustedes dicen que lo hizo hace 16 años la Diputación de Pontevedra, pero no es menos cierto que ese campo fue recepcionado por los técnicos. Y no es menos cierto que ese campo tiene que estar y corresponde el mantenimiento al concello de Pontevedra. ¿Y qué ha sucedido? Pues lo que ha sucedido es que han permitido que el césped llegue al estado en el que está, el concello de Pontevedra, del que, por cierto, durante muchos años, en la parte de deportes estaba el Partido Socialista. Por lo tanto, esta obra debió haberse planificado hace muchos años y haberse puesto en presupuestos, no en una modificación de crédito. De todas formas, puedo decir y debo decir que en el aspecto de Pasarón, en todas las reuniones que hemos mantenido con el concello y con el Pontevedra, creo que podemos decir y afirmar, y así lo digo públicamente, que vamos de la mano. Cuando digo que vamos de la mano es que, por supuesto, la Diputación colabora y colaborará fuera de convenio con cualquier solución que necesite el campo de Pasarón, ya sea la solución puente, que es la que conocíamos nosotros, ya sea en la solución definitiva por la que traen aquí una modificación de crédito. Por lo tanto, podemos anunciar que la Diputación ha colaborado, colabora y colaborará con Pasarón y que además en las reuniones que hemos tenido, repito, creo que vamos todos en la misma dirección, como ha hecho siempre la Diputación con el Pontevedra Club de Fútbol. Pero que la gente no confunda introducir o invertir dinero en una instalación municipal con ayudar al Pontevedra Club de Fútbol. Pues son cosas muy distintas. Pues el Pontevedra Club de Fútbol, por parte de este concello, recibe una cantidad de dinero que es absolutamente irrisoria si la comparamos con otros clubs de la misma categoría. Y efectivamente hay otras situaciones, hay otras modificaciones hay otras partidas en esta modificación de crédito que creemos que son positivas y votaríamos a favor. Pero, efectivamente, como dijo el señor Raimundo González, casi todas estamos de acuerdo, pero no todas. Porque cuando se dice que hay 6 millones de inversión o cuando se dice que hay 2,5 millones para la compra de terrenos, a nosotros nos gustaría a lo mejor que explicase aquí cómo se llegó al acuerdo para la compra de terrenos el señor Raimundo González por 2,6 millones de euros. ¿Cómo llega a esa situación? Decide el concello que tiene que comprar esos terrenos y llega al acuerdo de esos 2,6 millones de euros. ¿Es así lo que hace? O a lo mejor es fruto de una sentencia judicial por una mala planificación del concello de Pontevedra. Por lo tanto, la modificación de crédito no es de 12,6 millones, es de 10 millones de euros. Por lo tanto, eso es fruto de una pésima gestión. Pésima gestión. Por lo tanto,
Es vergonzoso que año tras año vayamos viendo cómo este Concello sigue pagando por sentencias judiciales millones y millones y millones. ¿Cuántos llevamos ya? ¿7, 8, 10, 12? ¿Cuántos millones lleva firmados este Pleno para sentencias de este estilo? Me gustaría también que nos respondiese. Por lo tanto, creo que eso es algo que es vergonzoso. En cuanto al Partido Socialista, ya se ve, ya sabemos desde el primer día que es la muleta de Lores. Por lo tanto, como muleta de Lores, va a apoyar cualquier cosa que diga, cualquier cosa, menos las que no quiera Lores. Por ejemplo, yo le preguntaría cómo va la reapertura de Reina Victoria, señor Puentes, o cómo va el ir al centro del Mercadillo, porque eso sí que también eran promesas del Partido Socialista que se comprometió delante de los pontevedreses a hacer y hemos visto que efectivamente no lo ha hecho. Por lo tanto, desde el Partido Popular hay partidas que nos parecen positivas, hay partidas que sinceramente votaríamos a favor sin ningún tipo de problemas, pero entendemos que al misturar, mezclar, utilicen la palabra que quieran, unas cosas con las otras, solo nos deja la salida digna de la abstención. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí. Eu xa estaba emocionado. Ben, señor Domínguez, Pasarón sufriu bastante máis avatares dos que vostede di ou dos que vostede sabe ou coñece, porque hasta foi aos xulgados, O tema do contrato de Pasarón hasta foi aos xulgados. Por tanto, dou bastante leria no seu día e a chapuza que se fixo quedou constancia e hasta vostede votou a favor neste pleno. O sea que están aí os datos e, por tanto, tal. E, en canto a esta modificación, efectivamente, é dunha axilidade monstruosa. Por que? Tiveron hai unha semana unha reunión polo tema do Pasarón por onde definían as partidas, como se puñan, etc. e ben contemplada nesta modificación de crédito. O sea, en nada. Visto e no visto. Por tanto, non me diga improvisación. É dicir, o que hai é unha axilidade e un funcionamento exemplar. Iso é tal. E despois, en canto ás expropiacións. La Xunta condenada a pagar 26 millones de euros por una expropiación. Guan. A Xunta vai a ter que pagar unhas indemnizacións finas polo PIA de San Amaro. E, en todo caso, dígolle que nesa partida tamén vai incluída unha cuestión que foi acordada neste pleno, que é a compra do transformador de Fenosa. Por tanto, non é todo fruto de expropiacións, pero as expropiacións, salvo que vostede se volvera comunista, que o dudo, pois, claro, que é o que propón? Que lle incautemos as propiedades aos veciños. Porque parece que o que propón é iso. Non le paguen las expropiaciones, incáutenle. Home, cautos somos. E, por tanto, eso non o vamos a facer. Bien, en todo caso, por tanto, máis, é dicir, a propia Diputación está facendo expropiacións cada 2x3. É o mecanismo normal, non hai outro. Bien, agora ben, con relación ao fondo da cuestión, que é o que nos trae aquí, e non vamos a dispersar con estas pequeñeces. Disculpas de mal pagador, señor Domínguez. Porque, vamos a ver, vostedes traen a pleno algo. Poñamos, solucionar os asolagamentos da Rúa do Santo. Se vota en pleno. Pero cando ven para dotar económicamente para facer a actuación, vostedes se abstenen ou votan en contra. Home, fagano ver, porque se queren que se faga algo, terán que votar a favor de dotar de crédito, porque senón é cinismo. E eu creo que eso non é bo, non? Por tanto, hai unha contradición e hai unhas cantas cousas que vostedes
pediron aquí e que se votaron por unanimidade. Pasaron, Rúa do Santo, subvencións ás entidades deportivas. Claro, despois deixan en mal papel o señor Juncal, porque ten que facer, digamos, flirtear para ter que votar en contra de certas propostas. Entón, bueno, eu creo que aquí a cuestión é, mire, fáganse ver a cuestión porque aquí se dotan toda unha serie de cuantías económicas que vostedes solicitaron incluso no seu día que se dotaran. Por tanto, eu creo que atopar unha disculpa como o tema de Pasarón, que non logrei entender porque iso leva a abstención, ou o tema da adquisición de terrenos. A adquisición de terrenos hai na que facer. Pode ser vía expropiación por Ministerio da Lei, que é unha figura legal e, por tanto, o propietario ten dereito a solicitar a súa expropiación nesos casos, vale? E la solicita. E cando nós queremos facer unha actuación, como pode ser a UA23, Ernesto Caballero, traemos aquí o proxecto. E se non o temos como prioridade, evidentemente, o ciudadano ten dereito a solicitar que lle expropien, pero é porque nós non temos esa cuestión como preferencia. E el solicita, le dan la razón e bienvenido sea. Pero ahora, lonxe dos 26 millóns de euros por unha sola expropiación que xenerou o Partido Popular en Lalín, para ser máis concreto. Moitas grazas. Muchas gracias, señor González Carballo. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Bueno, eu estou recompoñéndome aínda despois da intervención do señor Domínguez porque hai 2 días que o Boletín Oficial da provincia aprobou a modificación de crédito de 1,3 millóns de euros que o señor Domínguez, como vicepresidente da Diputación xunto co Goberno Provincial, impulsaron. Entón, eu non sei se aquí está facéndolle unha crítica ao presidente da Diputación e aos seus compañeiros de Goberno por improvisar e non ser capaces de incluir no orzamento da Diputación todo o que incluíron nesta modificación de crédito de hai 2 días, ou está facendo ridículo, que é o que fai habitualmente nos plenos cando intenta xustificar o injustificable. Porque fálame de improvisación por unha modificación de crédito na que o que se trae son medidas que foron debatidas, aprobadas e propostas neste pleno ao longo deste mandato. Eso é improvisación. Que vostede na Diputación hai 2 días faga unha modificación de crédito para, por certo, racanear hasta os cartos que inviste en Pasarón e en vez de 563.000 poñer 160 ou 170.000 que non chega nin a unha 10ª parte do que hai que poñer no terreo de xogo de Pasarón, eso non é improvisación, eso é brillante gestión de la administración pública. Entón, se vostede non quere votar a favor da modificación de crédito, dígao e xustifíqueo. Pero claro, cando non hai razóns, hai que poñer excusas que non se sosteñen nin a máis mínima interpelación, siquiera do que acaba de dicir. Eu imagino esa reunión do Partido Popular previa ao pleno, se absteñen, na que decidiron que facer con esta modificación de crédito, despois de levar, menos a primeira, creo recordar, que veu no ano 2023, levar todo o mandato votando en contra de todas as modificacións de crédito e de todos os orzamentos que viñeron a este pleno por diferentes circunstancias. E claro, eu imagino a alguén que tamén os teñen, alguén que teña cabeza no seu grupo, dicindo, pero como vamos a votar en contra de que se amañe o terreo de xogo de Pasarón se acabamos de votar a favor da moción pedindo iso? Como vamos votar en contra de que se compre o transformador de Fenosa en Mollabao para que os veciños e veciñas podan ter un local social? Como vamos votar en contra de que se amañe a pista do polideportivo do colexio de Salcedo, o patio infantil da Xunqueira, se amañe e se inicien os traballos para amañar a vivenda dos mestres no CEIP Álvarez Limeses? Como vamos votar en contra de que se renaturalice o rego de Valdecorvo, se sinalice o nil dos Gafos, se lle faga unha homenaxe a Cholo e ao Iker Roelo, se atendan os problemas da Rúa Cruz Gallastegui? Claro, como vamos votar en contra de todo isto se levamos todo o ano dicindo que estamos a favor? Entón imagino a señora Pardo Pumar ou ao señor Domínguez, non o sei, dicindolle, home, non, aquí hai que hacer como Vox, todo lo que venga del gobierno hai que votarlo en contra. Porque, claro, nosotros no podemos votar a favor las cosas que vengan del gobierno, da igual que sean buenas, malas, regulares, que las pidan los vecinos, que fai un mes eu votara neste pleno a favor de que quero isto e agora... No, hai que votar en contra, porque aquí lo importante es romper, destruir, quemar
e intentar criticar todo o día sin aportar ningunha solución. Bueno, ese é o estilo de facer política. Eu auguro un mal resultado a este estilo de facer política nas seguintes eleccións municipais. Desde logo, o noso non é ese. O noso é falar, dialogar, acordar e, se hai vontade, como hai nesta ocasión, de chegar a acordos para introducir nas propostas que veñen a este pleno iniciativas do Partido Socialista, compromisos do Partido Socialista, facer o coherente, que é gobernar a cidade, axudar a que se podan aprobar estas obras e, en definitiva, facer realidade esas demandas dos veciños e veciñas, como lle dicía hai un momento. Por tanto, improvisación ninguna. Hai un mecanismo legal e administrativo que fan todas as administracións, incluída a súa, a Diputación, que son as modificacións de crédito, entre outras cousas para incorporar remanentes e cartos que non tiñamos cando se aprobou o orzamento inicial e, por tanto, non se puderon introducir boa parte destas obras. E, en segundo lugar, o que hai é vontade de gobernar e non vontade de destruir. E, sinceramente, señor Domínguez, eu sabía que este era un bo acordo. Hoxe constato aínda máis que un bo acordo, porque é tan bo que nin siquiera souberon atopar o argumento para votalo en contra, despois do que levan facendo durante todo este tempo. E o único que atoparon é absterse falando de expropiacións, que, por certo, non entendín, porque se vostede dedica a unha sentencia que obliga a expropiar, que é o máis común do mundo, porque hai veciños que piden que se expropien os seus terreos, non están conformes co prezo, van ao xulgado e piden que se expropie, o xulgado manda expropiar, como en todas as administracións. Pero vostede argumenta isto para non votar a favor da moción de crédito. Por tanto, o que lle gustaría sería que desobedecésemos a sentencia xudicial e que non houbera cartos para executar esa sentencia, porque é o único argumento que me queda enriba da mesa para intentar entender o que vostede di, o cal sería unha absoluta barbaridade. E, por último, con respecto ao Estadio Municipal de Pasarón, xa o expliquei, entendo que non quere entender ou non lle convén entender, non? Pero, a ver, o Estadio de titularidade municipal, efectivamente. Hai unha obra que fixo a Diputación Provincial de Pontevedra no seu momento horriblemente mal executada, que foi aos xulgados, por certo, impulsada polo Partido Socialista, unha parte desas demandas nos xulgados. O Partido Socialista que tivo a Consellería de Deportes e que se negou a recepcionar esa chapuza no seu momento, efectivamente, cando estábamos desempeñando esas funcións. O mantemento, esa é a primeira inexactitude, o mantemento non é competencia do Concello de Pontevedra, o mantemento é competencia do Pontevedra Clube de Fútbol a cambio da cesión do estadio. Pero o problema é que isto non é mantemento. Quero dicir, por que non drena o campo? Señor Puentes, eu iba a felicitar a todos os portavoces que estaban cumplindo. Pero isto xa é o doble, vale, señor? Dei un minuto e remato. Porque senón teño que facelo con todo o mundo, non é un problema. Un pleno pequeniño este, home, trascendente, ademais. Que o campo, en vez de canto rodado para drenar no fondo, teña grava, non é un problema de mantemento, é un problema de quen fixo a obra e decidiu aforrar cartos poñendo grava en vez de canto rodado. Que non teña unha malla drenante e teña como a que pode comprar no Bricoquín para poñer no seu xardín, non é un problema de mantemento, é un problema de quen fixo a obra no seu momento, que foi a Diputación Provincial de Pontevedra. Que non haxe unha recollida perimetral de auga e que, por tanto, non evacúe cando chove e apoce a auga en riba do campo, é un problema non de mantemento, porque non había canaleta que manter, non se construiu simplemente no seu momento cando había que construir. Por tanto, se quere afrontar o asunto e quere axudar, axude, pero desde logo non diga inexactitudes, non? E nada máis. Espero, en todo caso, que as obras se executen o antes posible e que saiban todos os veciños e veciñas que se van ver beneficiados deste acordo e todas as entidades, que será sin o voto a favor e sin o apoio do Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Puente. Señor Domínguez, ten a palabra. Yo voy a ser muy rápido. Modificaciones de crédito. Pues les recuerdo que en Santa Clara el Partido Socialista votó en contra de las modificaciones de crédito en la Diputación. Le dejo caer, ¿no? Porque habla de que los socialistas, podemos hablar de los socialistas todo lo que quiera, y más en estos momentos. ¿Cómo van las joyas de Zapatero? Han pedido ya que les explique. Segundo, modificación de crédito. Mire, usted es la muleta de Lores. Y usted intenta en cualquier momento dejar de ser la muleta de Lores, pero usted los 3 compromisos que adquirió no fue capaz de ejecutarlos. Entonces viene aquí a decir, no, es que gracias a nosotros usted está diciendo sí, buena, a Lores, día tras día, está todo el tiempo
haciendo de muleta de olores, por lo tanto, no venga aquí a presumir de nada. Y agradezco profundamente que usted crea que si el Partido Popular se abstiene es que es muchísimo mejor, por lo tanto es que usted tiene en consideración lo que vota el Partido Popular. Desde luego, vamos a abstenernos. Nosotros estudiamos todas las modificaciones de crédito. Cuando las modificaciones de crédito son tan malas como las que suelen presentar, no las votamos en contra. Cuando tienen algo de positivo, facilitamos la modificación de crédito. Y, desde luego, en el tema de Pasarón, déjeme terminar diciendo, he dicho, la Diputación ha estado, está y estará con Pasarón, tanto en la solución puente, aportando la cantidad económica que corresponda, como en la solución definitiva, porque ese es nuestro compromiso. Apoyar en aquellas cosas y en aquellas propuestas que el Concello haga y que sean razonables. Y, por lo tanto, vamos a estar, hemos estado y estaremos con Pasarón desde la Diputación, porque es un compromiso adquirido, que hemos adquirido. Y voy a decir más, hemos estado y estaremos de la mano del Concello de Pontevedra para intentar sacar adelante las cosas. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor González Carballo, para rematar, tiene la palabra. Para rematar. Bueno, como comprenderá, señor Domínguez, lamento que non voten a favor da modificación. Máxime cando, como sempre, foi, digamos, unha modificación dialogada e se lle ofreceu a posibilidad de incorporar aquelas cuestións que considerara oportunas. Non o fixo, polos motivos que considerara, pero sempre tivo a man tendida para poder incorporar as súas propostas a esta modificación. Ben, eu, en todo caso, lamento que non voten a favor, pero tamén o lamento porque hai unha das partidas das que apenas se fixo referencia que o monumento escultórico ao futbolista proletario. É dicir, vostede sabe que, ou parece ser, que o señor da Pena Lis apareceu nunha portada do diario soviético Pravda, co cual, eu non sei se é por eso, porque precisamente apareceu nun medio soviético ou pola razón que fora, pero eu creo que merece, entendes, o exemplo de o conductor de autobuses que iba a entrenar co mismo traxe de traballo, etc. Home, iso merece, desde logo, votar a favor, pero daqui a pasado mañá, non? En todo caso, non vou añadir nada máis, decir que estamos nunha modificación que, digamos, sigue na dirección dos orzamentos xerais do Concello, que é dotar de actividade e proxección ao Concello de Pontevedra. Nada máis e moitas grazas. Muchas grazas, señor González Carballo. Entón, sometemos o punto á votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, 9. Votos a favor, 13. Falta 13. Apróbase por maioría. E como non hai máis asuntos, bo día a todas e a todos. Felices festas, que están aí xa. Esta noche. Non terei